Decían, no, pues Milei, a ver, a Milei me llama atención. Primero, una cosa que me gusta matizar. Parece como que si Milei o así sale de una fuerza histórica, o que es como que es necesario. Eso es el típico discurso siempre do marxista, ¿no? De como que hay como unas fuerzas que sobreponen al ser humano, que te conducen y que Milei tenía que salir porque la situación argentina, esa y tenía que votar por eso. No, podía votar otra cosa perfectamente. Podían salir por más socialismo perfectamente, podían salir por otras ideas perfectamente. No tengo que salir por ese tipo de soluciones. Lo que sí que creo en la... La voluntad, es decir, este señor llega allí, mira que Argentina hay un estudio que son enquisas de valores mundiais, o sea, en qué medida a gente pues, apoya pues, cosas distintas, ¿no? Por ejemplo, hay estudios de cuánto a gente apoya el capitalismo, por ejemplo, España saben que los países más de anticapitalistas de la Unión Europea, no, del mundo, perdón, o sea, Non é que o país non sea capitalista. É que a mentalidade da xente común, cando preguntas a xente, é radicalmente anticapitalista, no sentido de que é unha cousa que non a ven ben, incluso a palabra, como antes se decía, está denostada, e que a xente, pois, as solucións de mercado non gustan. Parece que a idea de intervención... Pasa en algúns países, eso cultural. En cambio, paradoxicamente, o país máis capitalista do mundo é Vietnam. Non porque sea capitalista, está gobernado por un partido comunista, sino porque a xente é capitalista. Pero Argentina tamén conta entre os países máis anticapitalistas do mundo. Contaba. Pero chega este señor nun país que sociolóxicamente, como pode ser España, é anticapitalista, o sea, que a maior parte da xente dice de máis capitalismo e protesta, chega e vende un discurso non só capitalista moderado, sino un capitalista moi duro, hiperduro, e non vendendo máis subsidios, máis axudas, máis justicia, máis progreso, máis democracia, máis igualdade, máis justicia social. Non. Traballo. Sacrificio. Sudor. Recortes. E gana. Pero por qué? Porque o ser humano, se se pon, é capaz tamén de crearse o propio mercado. Si nos poñemos, e ti defendes unha idea, defendes uns valores, como defende él, como os fai, é capaz de crear un mercado para cousas supostamente invendibles. E máis invendibles no país máis anticapitalista do mundo. E capaz de vendelas e capaz de que a xente aplauda cando dice que vai recortar, que vai quitar subsidios, que vai haber que traballar máis, que vai haber que asustar o cento, que non hai cartos, que non hai plata. E o di e o vende. Vendería aquí. Repito que es un país que a solución fácil, no, máis axuda, máis tal, vamos a darnos unha tal, máis subsidio, no, dito todo o contrario. Outra cosa que o faga, que xa é distinto, non? Pues hai que ver como o que pasa despois. Pero digo que no mundo das ideas, no mundo da política internacional, non hai como forzas cegas, pode haber forzas, pero non son cegas, dicir, se crean, se poden crear, igual que se crean mercados de cousas que non eran, que antes non, supostamente non eran vendibles, por exemplo, a mí me decían, cando eu estudiaba, que o textil non tiña futuro na Galiza, que se iba a facer todos os chinos. E tiña lógica. O que decía lógica económica, que esos produtos... No, pues aquí se creou un emporio de textiles, fabricantes textiles fantásticos. E, pues, que non tiña... Pues, salía aquí porque xente que se puso a traballar e fixo, punto. Non esperou a que unha fuerza, unha dinámica, non sei que, geoeconómica ou geopolítica. Non, se puso, pues, mira, eu mismo, no país máis un dos países máis socialistas culturalmente da Terra, se puso ali e vendeu un discurso, foi capaz de abrir mercado, foi capaz de usar tamén as tecnologías modernas e salir adiante. Outra cosa que faga, se o fai ben ou fai mal, é outra cuestión, se lle deixan facer ou non lle deixan facer. Pero esa é a idea. A ver, Milei ten dúas ventaxas, ten dous puntos, digamos, novos. Un, que... ten un discurso rupturista, cuidado con unha cousa, Milei, a diferencia da maior parte dos políticos, Milei é un académico, Milei sabe do que está falando, é dicir, que é un leu libros, estudiou, non é, digamos, como un verniz que ten, sino que ele sabe o que está facendo e se ve que o ten interiorizado. Nese aspecto, hai un cambio de discurso a nivel de todo o mundo hispano, porque agora se empezan a debatir os temas que ele toca, se empeza a falar que é xo do narcocapitalismo, se empeza a falar deste tipo de leis que fala ele, non de recortar gastos, etc. E iso antes non se falaba, iso é un dos cambios. En cuanto ás políticas, o de momento que conseguiu foi en poñer un déficit cero, o sea que durante uns meses...
Que pasa? Ele aprobou un decreto que é a lei ómnibus, que liberalizou moitas cousas, entre eles os alugueres. Que pasa? Esa lei ómnibus está retirada. Retiraron o Parlamento porque non tiña apoios. Entón, ainda non se sabe como vai quedar a lei cando salga. Repito, para min, faga ou non faga. O que fai el, digamos, a este aspecto non ten precio, porque é un cambio de discurso. Un cambio de discurso é unha elaboración teórica e as cousas que di, que nunca se escuitaba normalmente. Normalmente o discurso era como máis inocuo, máis así como máis... máis progresista, máis tal, todo o mundo quería quedar ben, e é un discurso totalmente de confrontación e un discurso que vende cousas invendibles. Eso é o que non ten precio. En cuanto ás políticas, iremos vende, porque supoño que tendrá que transaccionar. En no seu goberno non hai moi poucos libertarios, se non hai, por non decir ningún. O que hai son moitos membros do partido de Bullrich e do peronismo de dereitas, chamémoslle así, pero hai poucos da idea del. Entonces veremos a ver que cuáles son os puntos que logra sacar. Pero para mí, o que fixo xa con eso chega. Eu creo que para ter o minarquismo, o liberalismo, tens que pedir anarcocapitalismo, que é o que está facendo Milei. Si Milei fora de liberal clásico, fora de minarquista, pues tendría o que ten agora. Tendríamos, digamos, como seguiríamos como estamos agora. Porque gobernos liberales, gobernos así de goberno mínimo, tuvemos un montón deles, e non se fixo gran cousa. O propio Reagan, o propio Thatcher, que tanto se fala deles, cando se retiren eles do poder, o gasto público total era maior, non menor. Entón te digo, pero é xa non liberal. Entón digo, para ter algo de liberalismo, mellor hai que pedir o anarcocapitalismo. E supoño que unha sociedade minarquista é máis fácil de que chegue hipotéticamente nun futuro, etc., unha sociedade anarco, que unha sociedade, digamos, como actual, porque hai que facer unha transición, partindo dun, digamos, dun estado mínimo, ultra mínimo, que é o que decía Nozick, no seu minarquismo, é máis fácil chegar, digamos, supoño que sería máis fácil chegar a unha anarquía que desde unha situación como actual. Supoño que irá por etapas. Pero creo que para chegar a ter un mínimo de liberalismo, mellor hai que pedir xa non o anarcocapitalismo, o agorismo, que aínda son máis radicales que os anarcocapitalistas, que nos chaman blandos a nós.